Pois benvidos a este programa especial de O Noso Básquet, casi edición Lugo, poderíamos decir. Connosco está Efraín Castro, diputado de Deportes. Moi boas, e gracias por estar connosco. E gracias por estar en pleno mes de agosto connosco. Rubén Arroxo, teniente alcalde de Lugo. O tema de que este Rubén, además de que ele é deportista, non é por ese modo, é polo paraxe no que estamos neste intre para xente que non sigues de fora de Lugo, non? Quería que fixeras unha pequena presentación de onde está o Pazo Universitario. Bueno, primeiramente, moi boa tarde e moitas grazas por convidarme ao teu programa. Enhoraboa, porque está sendo todo un éxito, non? A nivel visualización. Grazas ao equipo que temos, sí, sin dúbida. Sen dúbida, enhoraboa a todo o equipo, por suposto. Sí, a verdade é que temos a sorte de que Lugo xa está un espacio extraordinario, temos uns espacios verdes formidables todo o noso alrededor, temos unha maravilla de cidade a nivel cultural, patrimonial e histórico, e o Pazo Universitario está nunha paraxe envidiable para calqueira equipo de baloncesto de todo o estado, porque estamos a carón do río Miño, estamos nunha reserva da biosfera, estamos nun entorno verde inigualable e, por tanto, todo un luxo. Luguiño, non? Luguiño, ni máis ni menos. Pois gracias, Rubén. Pois hoxe, o 28 de setembro, comeza o tema con un torneo aquí Río Brogan, San Pablo Burgos. Que instalación vais a topar aquí cando cheguedes o primeiro día a ver o Brogan, Novos Osornos? Para iso está Efraín, que quero que primeiro nos conte o traballo que hubo, o que dixo que iba a haber na fachada, e posteriormente entraremos en outros temas. Ben, pois, como ben dís, fueronse facendo moitas cousas, e unha delas, que ao mellor agora non nos damos tanta conta, porque enseguida nos acostumbramos a que luzca así, pois foi a limpeza e o tratamento con produtos repelentes da humidade de toda a fachada exterior. Estaba bastante deteriorada por o paso dos anos e foi un traballo, que parece sencillo, a veces dices esta limpeza, pero é un contrato que ascende aos 140.000 euros redondeando e, pois a verdade que xa nos recibe un Pazo pois cunha cara un pouco mellor que a que tiña e tamén con esas melloras de evitar que entren certas humidades que entraban nalgunha oficina, polo tanto, o mellor os que veñen a diario xa nos acostumamos a que este así, pero solo quizás ao mellor non tanto na fachada, pero no formigón podemos recordar como tiña ese color xa negro dos mofos e agora pois luce así. Estos días estaban nas redes sociais deixando unha pequena queixa que eu tamén a suscribo. Isto recén feito, un orzamento moi grande e o vandalismo de que haxa como hai aí distintas pinturas, grafitis, non? Sí, a verdade é que, o vandalismo é unha lacra en moitos sitios e aquí, nos sucesivos anos, pois, foronse facendo pintadas e a verdade que é unha pena. É verdade que está videovigilado, pero, pois, se tapan a cara, salen correndo e a verdade que é unha pena porque é unha instalación, pois, que moi querida por todos os lucenses, que invertimos moito diñeiro nelas e non é esas críticas do vandalismo e as administracións podemos facer moitas cousas e os cidadáns temos que cuidar as cousas que son nosas, porque o Pazo é de todas e todos nós. Non é ese chamamento anti-vandalismo e que todos aí temos todos parte para tratar de formar. Sen dúbida. E para subir a esta instalación este ano temos por fin a novidade das barandas, non? Sí, aí, xa nos chegara por aí a primeira vez que nos chegou foi no vosso programa, despois chegounos tamén algunha suxerencia de usuarios e, é algo que van así, que se construir, son unhas escaleiras bastante empinadas por as que accede moita xente que ven da zona de abaixo e en breve se empezará a instalación desas barandas e digo o precio non só para decir canto se gasta, sino para tamén poñer en escala o tamaño que ten esta instalación. Poñer unhas barandas, se pensamos na nosa casa, é unha obra relativamente pequena, pero aquí, como van ser de aceite inoxidable e ten que ir unha por medio de cada tramo de escaleiras por temas de accesibilidade, esa obra vai ascender a uns 40.000 euros, pero ben gastados e necesarios porque mellorar a accesibilidade pois tamén é cuidar a instalación.
Pois, como te decía, pois esos 40.000 euros pois son para barandas de aceiro inoxidable que tanto por estética como por duración como por higiene pois era un material máis axeitado, pois estamos só non dos tramos de escaleira, pero é a picar os outros dous máis pequenos, pois irán barandas laterais e baranda central, bueno, para que todo o mundo poda subir con máis comodidade do que facía hasta ahora e con máis seguridade, porque a esta instalación acercámonos personas moi novas, personas menos novas e personas moi maiores, o sea que hai que tratar de cuidar a todo o mundo. O organismo, moitas xeracións. E por último, antes de entrar na propia instalación, na pista, temos isto, cas obras recén rematadas, ahora falta chapa e pintura. Sí, bueno, aquí fíxose o que podíamos decir, non sei se de emerxencia ou está reprimiu o chan, entonces estaba levantándose por moitas zonas e nas peores zonas pois fixemos este parcheado, que cando se fala de estradas pois utiliza ese parcheado, pero bueno, non a última fase de futuro, falaremos de outras que mellor van antes. A idea tamén é darlle unha renovación a esta parte exterior un pouco máis alá deste parcheado, pero bueno, hai que ir por as cousas máis urxentes e máis importantes e según vamos tendo orzamento, pero aquí o que temos planeado é mellorar tamén toda a esplanada de entrada do parque. Según as datas do club, e según as notas do club, no día de hoxe, 97% de renovacións. Se chamase 4.257 personas. O ano pasado para este. Como lucense, como sabiano, como galego, non che dá pena que a instalación non se poda ampliar? A ver, a min, eu primeiro estou orgulloso como máximo patrocinador de Breogán, que é a vicepresidencia da Diputación, pois sentímonos orgullosísimos de, bueno, que ese impulso noso, tanto na instalación como económico, valga para que Breogán este no CB e para que tantos lucenses se podan disfrutar. Nos somos os primeiros interesados en que podamos ter unha instalación máis grande, ampliar. O espazo ten as súas complicacións técnicas e tamén a compatibilidade con esa ampliación que o Breogán e Ensino poda seguir xogando. A nosa proposta e o noso brazo tendido como institución era de estudiar unha nova instalación para Lugo, porque ademais, máis alá de Ensino e Breogán, pois todos sabemos que son necesarias. Aí, pois nunha reunión que tivemos entre institucións, pois a Xunta de Galicia non quixo estudiar a alternativa de facer unha nova instalación e dentro deso, con as limitacións que hai, nós estamos buscando alternativas a ver se hai alguna forma, respetando as normas de evacuación, de que se poda ampliar de alguna forma o aforo, pero é moi complicado. Se me permites, hoxe pola mañá recabei información, era a miña obriga, non? De distintos puntos, a Xunta de Galicia dime que eles si están abertos a apoiar unha ampliación desta instalación. A ampliación pode ser que sí, pero o que se negaron en rotundo é a estudiar unha nova instalación. Eso para nós é ir á parte fácil, porque eles saben tamén como a nós a complexidade que ten esa ampliación, porque hai que cumplir a normativa como é lógico, e a maiores ten que poder facerse nun espazo de tempo que non impida que Breogán e Ensino entrenen e xoguen aquí, porque non hai alternativa, e iso é algo que tamén hai que ser serios e poner na reunión que hubo con Paula, que en paz descanse, como alcaldesa, valorouse unha nova instalación? Non, porque no principio da reunión a Xunta dixo que esa non era unha alternativa. O Concello ofreceuse a ceder terrenos, buscar que tiñan complexidade económica para facer unha inversión eles, pero si a ceder os terrenos nos estábamos dispostos a estudiar, que eso son, bueno, proxectos de medio plazo, digamos, non é de hoxe para mañá, e a Xunta non quixo valorar esa opción. Eu quedome coas dúas informacións e a xente que sopese, non, o que hai. Pois imos dentro da instalación, porque ahora empeza, digamos que, os cambios. Imos con eles. Pois agora estamos xa no interior do santuario do Breoganismo e do Ensino. Continuamos co diputado de Deportes, con Efrén Castro. Esta é a pista, a nova pista onde se xogarán os sonos
de moitos lucenses e moitos galegos que visitan este pazo universitario. E Fren, esta pista cambiou tanto no color como tamén a limpeza do parqué, non? Bueno, foi moitas máis cousas. Foi bastante máis que a limpeza do parqué, foi pois un lixado, unha renovación, buscar de novo a madeira, a veta da madeira, que, bueno, primeiro decían que non se podía, pero despois que nos recomendaron que a pista se seguirá usando esta, porque non hai nada no mercado que chegara ás calidades que se facían antes, os xogadores están encantados con as sensacións desta pista. Nos podes explicar un pouco que é isto que temos aquí, Efraín? Bueno, esta é a parte máis pequena de toda a obra da Virxen de que se fixo para evitar a condensación en pista. Bueno, estuvemos antes vendo, leva uns motores de impulsión de aire quente nun lado da pista de impulsión e na outra retorno que é unha extracción que generan un flujo de aire quente ou templado debaixo da pista para evitar que se volven dar esas condiciones que non se volveron dar. De feito, non o tuvemos que volver a usar nunca máis, pero está aquí de vaca, pois evitar que a condensación se xenere na pista, que é o que pasou naquel partido. E este é un autómata que controla moitos parámetros, a temperatura na pista, a humedade relativa, e que está tamén preparado para esa parte de modernización de toda a instalación Neste momento, Efraín, na pista temos 27,7 grados, non? Sí, agora mesmo sí, con todo apagado, que non hai ningún tipo de ventilación, ahora mesmo teríamos... E a humedade relativa? Bueno, no, aquí, isto é ese parámetro que é o que estaría debaixo da pista, porque esa temperatura é na impulsión do aire. A temperatura actual serían 29 grados no pabellón. E a humedade relativa chama a atención, non? A humedade relativa, 45%. Tedes controlado para que máis ou menos tenes esas cifras, polo que vexo, non? Inténtase, o que pasa que aí é para ter a cifra. Se se dan circunstancias de tormentas tropicais como aquel día, pois o que temos é pois un dato que antes non tiñamos e que vale para saber se hai que tirar deste novo sistema ou non fai falta, que como che digo, non fixo, desde que se instalou non se volveron dar esas condiciones e non tuvo que utilizarse, pero témolo aí. Pois o corazón da pista témolo aí, e non se esvara agora. Bueno, pois incluso estéticamente todos o podemos ver, a verdad que é un diseño moderno que, bueno, pois a estética pois tamén ten a súa importancia para un espectáculo deportivo como este, e o que decía, pois así temos unha pista con as mellores sensacións para os xogadores, con a mellor calidad, porque xa era cando se puxo, e completamente renovada, polo tanto, pois, bueno, empezaremos a tempada, bueno, con un tapete de luxo, diríamos, non? E que lle parece aos dous clubes? Dá gusto coller isto, eh? Sí. Que lle parece aos dous clubes, a pista, a Breogán e a Ensino? Pois aí vamos recorrendo a pista. O que te comentaba. Falando das opcións, primeiro, os dous clubs coincidían en que a sensación para os xogadores, incluso Salva Arco e Catapolini, que ambos dirixentes ahora do club, pois xogaron moitas horas nesta pista, pois decían que daba moi boas sensacións, e co acabado pois están encantados. Incluso Breogán fixo algunha negociación con algún dos patrocinadores para que os colores tamén non nos mataran o diseño, e quedou francamente ben tamén a parte dos patrocinadores privados, o sea que están encantados. Era necesario facer esta renovación e creo que o resultado é inmellorable. Eso queda moi bonito, a verdad. Sí, fixemos aí, bueno, un logo para o Pazo, que tantas horas de soños temos, e tamén creíamos que tiña que ter así a súa presencia na pista e na tele. E agora que xa chegamos ao centro do campo, non Efraín, marcador central. Sí, aí pois deu moito traballo, porque, bueno, pois ver a estrutura espacial, deu moito traballo previo para podelo licitar, porque había que facer uns cálculos serios e que nos dixeran que realmente podía, e despois adaptamos esa licitación ao peso máximo, e agora estamos xa na parte final da licitación. 3 presupuestos, non? Sí, hai 3 ofertas,
estánse valorando como é o sistema público e queda moi pouco tempo para que axudiquemos e en canto este axudicada e teñamos o primeiro contacto con a empresa que o vaya a facer, pois daremos un plazo certo de cando se vai instalar, pero as previsións peores é que estén na primeira parte da primeira volta, o sea que ao mellor non chegamos para as primeiras xornadas, o sea, primeira, segunda na casa, pero por aí andará. Final de outubro, comezos de novembro, quizás, porque estás a decir máis ou menos. A miña expectativa é esa, pero en canto teñamos axudicado e a empresa firmado, daremos unha data certa xa avalada por a empresa que teña que pero bueno, máis ou menos pode andar a as previsións, máis ou menos andará perto de aí. Este pabellón ahora que está así pechado con cos asentos, ¿no? Que están aí escondidos tal e cual, o público aquí o Siaeiro, a miña pregunta é como vai o tema se se sigue valorando a ampliación desta instalación? Sí, nos comprometímonos a valoralo, pero con os dois problemas principales que ten é que hai que cumplir, como é evidente, as medidas de evacuación e agora mesmo témolas xa moi xustiñas, entonces non podemos ocupar ninguna vía de evacuación e tampouco a normativa nos permite aumentar sin mellorar esas vías de evacuación e despois, outra parte importante, que ten que ser unha obra que se poda executar no parón da tempada e eso achica, aí estamos vendo que nos pode facer un estudio sobre si é posible ou non posible e en canto teñamos si é posible, pois nós estaremos encantados porque económicamente si cumple esos parámetros sería moito menor que, por exemplo, a obra da cuberta. Pero está valorándose realmente eso, a ampliación do pazo? Estáse valorando o que me din os técnicos que de entrada non se lles ocurre unha solución compatible, sobre todo co tema da seguridade, pero eso non significa, bueno, ao principio tampouco se podía poñer o videomarcador e dándolle tempo e voltas, pois hubo técnicos que conseguiron buscar unha solución. Polo tanto, hai que ser prudentes, de entrada é algo complexo, pero vamos ver hasta que nos digan que é imposible, nos vamos seguir estudiando esa vía. Está desmelo, entón. Se queres enseñar algo máis da pista? Bueno, non, eu creo que o Pazo... Para chegar ao aficionado, Siaeiro do Brogan, non? Neste inter que estamos aí en agosto. Está francamente moi cambiado, tanto por os asientos que xa os puxeron na tempada pasada, tamén executamos na tempada pasada pois o cambio do color salmón das paredes a este color celeste que tamén o fai máis acolledor e agora, bueno, pois esta pista eu creo que estéticamente pois xa é unha instalación que vai lucir como merece, non? De primeira e casi vamos disfrutando moitos anos en ACB e en primeira femenina. E o tema do son, Efrén? O tema do son... Me incorporado, como comentabas, dentro do marcador? Sí. E mentras tanto, pois, según como vayan esos plazos, pois será unha solución parecida a que tiñamos a finales da tempada pasada. E despois pois irá na propia estrutura do videomarcador, que vai unha estrutura como un xogo de luces igual tamén, non? Sí, eso todo é como unha segunda fase. Vamos primeiro poñer o videomarcador, que queda a estrutura, e despois en base a eso a estrutura xa está pensada para que se podan acoplar tanto os altavoces como algunha luz de espectáculo e en canto este, pois daremos ese segundo paso que é un pouco máis pequeno. A mí parece moi importante poner en valor a inversión que leva desfeita. Si é verdad que no ano 93 hasta fai pouco aquí non se fixo apenas nada, simplemente tiritas, pero na actualidade creo que hai un compromiso, está gastándose unha cantidade importante de dinheiro, non? Sí, se poñemos o inicio, que pudo haber uns gastos antes, pero se poñemos o inicio desde as bancadas, pois desde as bancadas, cuberta, os pintados que falábamos, da pista, o lavado exterior, as barandillas que se van poñer de entrada, e vestiarios para o anexo, pois estamos falando de máis de 2,5 millóns de euros hasta aí, pero vamos a seguir, non? Cando este todo eso executado andará por aí a cuantía e o compromiso é seguir invertindo nesta instalación. E os baños? Creo que é unha cousa recurrente, xa comentaches no programa, para facer a corto prazo, non? Sí, nos en canto acabemos todo isto que estamos falando, videomarcador, sonido,
o que queremos é facer no que dura esta tempada, ou mellor antes, pero refirme con calma, pois un proxecto das zonas comunes, tanto as que disfruta o público, que son os baños, melloralos, que xa adaptalos á normativa, pero tamén remozalos, non? Que sean máis modernos, como algunhas zonas comunes tamén, pois de tanto dos equipos como dos xogadores, pois, bueno, seguir con esa... Empezamos ca renovación ca pista, que é como o corazón da instalación, pero seguir con o demais. E tamén, pois, está en estudio, ainda estuvo na semana pasada, con un especialista, pois, a seguir mellorando a ventilación, que ademais con este cambio climático, pois tamén é máis que necesario. Mellorámola bastante, pero faltan cousas, é tamén moi antigua, e temos aí tamén riba da mesa, estános para redactar un proxecto de todo o que se pode facer para modernizar a ventilación do parque. En que tempo sería o que estás aviciñando agora mesmo, o tema da ventilación? O proxecto en breves, e unha vez teñamos o proxecto poderei decir, eu por o que me adiantaron, vaise poder facer en etapas, e hai cousas que van ser relativamente inminentes e se poden facer rápido, e outras, pois, habrá que ver. E o Xeiro notará enseguida, claro. Sí, sí. A temperatura que hai dentro habitualmente aquí notará enseguida. Sí, sí. O cambio. Outra pregunta que non ten moito que ver co baloncesto, pero sí coa esta instalación. Estades a valorar que esta instalación teña unha actividade máis que a deportiva? Non, máis que a deportiva non. Nos o que temos é aberto a calquera actividade deportiva que respete a pista, porque, bueno, pois é unha inversión grande e son delicadas e, bueno, houve algunha cousa que se fixo aquí que generou algún problema que finalmente non foi grave, pero por como está diseñado non é a mellor instalación para concertos ou cousas así, nin a acústica, nin as entradas para os camións, e eso, ao final hai moito diñeiro invertido para a parte deportiva e temos que cuidalas, o que sí, bueno, pues temos, xa se xogou algún campeonato de fútbol sala, temos algún de artes marciales, fixose baile, todas aquelas actividades que sean compatibles, pois estamos encantados de darlle acollida, porque logo é moito máis que baloncesto. Entonces, incluso tanto Ensino como Breogán están encantados de que o Pazo teña máis inquilinos, por decirlo de alguna forma así coloquial. E eu creo que é bon para Lugo, non? A verdade é que fora da tempada a veces a xente quere facer grandes eventos e esta é unha instalación que pode acollelos, pero limitado sempre en que sean compatibles con respetar a instalación. Eu agradezco moito a túa presenza e agora imos subir a intentarlo, polo menos, a cuberta, que vamos a ver algo moi especial que creo que moito aficionado do Breogán nunca desde ali pudo contemplar, pois as instalacións e sobre todo a contorna tan bonita que rodea ao Pazo Universitario. Pois xa chegamos á cuberta, despois de ver como está a pista, como está o exterior do Pazo, a parte que durante a tempada preocupou moito a afición, as goteiras, as pingadas. Fren, chegamos aquí arriba, agora é o momento de explicar o que se está a facer en os prazos, non? Vese que está avanzado. Sí, pois, como ben dís, era unha parte das máis complexas das obras que se están a executar, porque había que estudiar cal era a fórmula, pois que dera garantías, que neste caso falamos dunha garantía de 10 anos, máis duración, pero a obra ten un plazo de garantía de 10 anos, e o que se está a facer é pois executar unhas resinas por toda a cuberta para solucionar dous problemas. Uns relacionados con o tempo que tiña xa a cuberta e caducara, e iso facía que en algunhas zonas houbera filtracións, e outro que é de obra, que os canalós, que, bueno, pois sempre deron problemas, e estás, bueno, executando unha solución primeiro con esa propia resina e despois aumentando as baixantes dos canalós para que desagüen mellor a auga. Por lo tanto, unha inversión de máis de 700.000 euros, casi 800.000 euros, e que, como, bueno, podemos ver, está en execución, e os cálculos de que estén rematadas pois a mediados de setembro. No plazo establecido, non? Sí, sí, incluso vamos con marzo, porque a mediados de setembro
aínda que se retrasara un pelín, pois en todo caso para moito antes de que empece a tempada, e ademais está planeado que executen as partes, bueno, que poderían dar máis problemas para os entrenos agora, moito antes de que empecen a entrenar, e se queda algún detalle cando empecen os entrenamentos non van ser molestos para equipos, nin para o Breogán, nin para o Ensino, polo tanto, bueno, todo planeado, unha obra moi importante, moi ambiciosa, e que hubo moito traballo técnico, e que, bueno, pues vai ser esa solución integral para esta gran cuberta que falábamos aquí das dimensións que tiña, e unha obra pues, importante. Sí, como falábamos co noso compañero, co Ovidio González, e contigo na última tertulia, entrevista de O Noso Básquet, isto era unha instalación do ano 1993, cando se inaugurou. Pois non queríamos rematar aquí na cuberta sin a visita do Teniente Alcalde do Concello de Lugo, de Rubén Arroxo, por un motivo. Isto é baloncesto, pero sei que nos sigue xente moi lonxe da nosa terriña. Rubén, estamos a ver desde aquí arriba algo moi especial, non? Sí, a verdade é que nunca estivera na cuberta do Pazo e as vistas pois, son impresionantes, non? Vemos todo o espacio verde que temos en Lugo. Ten en conta que Lugo é a única cidade, capital de provincia de todo o Estado español que reserva da biosfera. E aquí o temos, non? Unha imaxe tremendo. A verdade que é un privilexio poder contemplar isto. Sí, un auténtico privilexio. Pero bueno, vese un pouco mellor, pero a verdade é que xa estando abaixo xa se percibe a beleza que temos neste entorno, verdade? Que impresionante. Para as aficións que veñen rivais, para os equipos, isto é un entorno preciosa a de Lugo, sin dúbida ninguna. Isto é Lugo, sen máis palabras. Exactamente. E con isto rematamos esta entrevista, esta posta en escena do Pazo de cara a nova temporada, o 28 co partido amistoso entre San Pablo Burgos e Río Breogán. Vémonos en O Noso Básquet na primeira semana do mes de outubro. Moitas gracias, Efrén. Moitas gracias, Rubén, por todo. Gracias.